hai moitas cousas que podemos producir aquí ao lado. Haberá outras que ao mellor teñamos que, bueno, pues que seguir intercambiando, non? Pero eso de que a alimentación básica que podemos producir no país que teña que percorrer miles de quilómetros non é normal. É que eu, se eu produzo aquí unha leituga ou que sea, que a mande para Holanda e unha leituga que se produce en Holanda veña para aquí, é que non ten sentido ningún. É totalmente inexplicable e iso está pasando. Eso está pasando. Entón, o normal é empezar con unha política seria de basada na soberanía alimentaria, unha política agraria e alimentaria, basada na soberanía alimentaria, no dereito primeiro a decidir o que nos interesa como povo en canto á alimentación e á produción agraria, e segundo no dereito dos labregos e labregas do país a producir esa alimentación, a apoiar os mercados locales. É que non ten sentido ningún que estamos facendo, e eu creo que aí as institucións teñen moitísima responsabilidade e teñen moito que facer. O que pasa é que eu creo que farano na medida en que a sociedade nos organicemos e presionemos. Porque senón, non... E eu creo que aí sí que se pode xa dar un paso importante no aforro enerxético e tamén na emisión de gases de efecto invernadoiro.